Bo día a todas e a todos. Son Tania Fente, árbitra asistente de Primeira División Femenina e Segunda División B. Ante esta grave situación que estamos a vivir e o posterior confinamento, debemos seguir traballando para manter tanto a nosa preparación física como teórica. Eu adaptei o que é a miña preparación física ás instalacións que teño na casa e adaptei tamén a preparación teórica. No caso da preparación teórica foi un pouquiño máis fácil debido ás plataformas cas que contamos. Contamos ca plataforma ClowLab, donde desde o Comité Nacional, dende o CTA e o Comité Galego e a Delegación de Lugo nos suben continuamente exercicios, exames de regras de xogo, exames videotest, feedbacks nos cales vemos xogadas propias e as analizamos. Por outro lado, temos unha plataforma donde podemos traballar exercicios de fora de xogo. Isto sírvenos e véonos moi ben para seguir activos de cara a cando retomemos a competición. Anímovos a que dende casa sigades traballando, non vos desanimedes, seguide traballando, seguide adestrando, seguidevos preparando. Sei que estes son momentos moi difíciles, pero pensade que como galegos que somos e o fortes que somos, xuntos e unidos venceremos todo isto. E vémonos moi pronto. Un saudiño!